Bueno, boa tarde, gracias a todos e a todas por estar hoxe no Salón do Libro, nestas conversas de banda deseñada. Hoxe temos un Prado contra Prado. Temos unha conversa con un autor consagrado, veterán, con unha longa traxectoria profesional ás súas costas, Miguel Anxo Prado, e un recén chegado con moi poquinho tempo de andanzas, pero xa con bastante obra percorrida, que é Pablo Prado, saído das aulas do garaxe hermético. E, bueno, o que vamos a facer é unha cousa que a mí, a verdade, que me fai moita ilusión, non? Que é artellar unha conversa entre dúas xeracións moi afastadas sobre Ojo, moi en fin, afastadas. en fin. Unha do século XX e outra do Como século mestre XXI. de cerimonias, deixa moito que desexar. Bueno, sobre todo o que me apetecía xa é comezar con esos cambios, non? O sea, unha persoa que comezou nuns tempos no que non había tanta comunicación entre autores como pode haber hoxe en día, non? Cando Miguel Anxo empezou, o primeiro que tivo que facer foi coller unha carpeta e irse de viaxe a Barcelona. Hoxe en día, digamos que as viaxes son virtuais, non? Bueno, Pablo tivo unha formación especializada, impartida por profesionais en activo. Miguel Anxo tivo que autoformarse, facer unha formación, digamos, máis complicada, creo eu, non? Que é moito máis confusa, moito máis difusa. Bueno, para comezar, me gustaría que comezarades contando cal foi o voso comezo, non? Como chegáchedes a profesión da banda deseñada. No caso de Miguel Anxo Prado estaba estudando arquitectura. Bueno, contanos un pouco que foi o detonante que fixo que a arquitectura pasase un segundo Sí, termo e te decantases pola BD. foi un auténtico cúmulo de azares. O, o primeiro que teño que dicir é que eu era lector de banda deseñada, pero de perfil baixo. Non era un fanático, non era un seguidor entusiasta, non coñecía moitísimos personaxes, ni nomes, ni nada desto. Entón, bueno, os meus referentes eran moi limitados e imagino que, bueno, como os que podía ter a media dun cativo dos anos 60, pois, simplemente. E polo tanto, nin siquiera entrara nunca nas miñas hipóteses de futuro, non? Pois, bueno, formaba parte do meu ocio e aí remataba a cousa. Gustábame, porque gustábame moito debuxar, e si que eran moitas veces os cómics, os tebeos, fonte de imitación, non? Pero, bueno, non pasaba moito de aí. O que sí que me entusiasmaba desde sempre era debuxar e pintar, e por outro lado, escribir, artellar historias. Pero parece unha obviedade, pero nunca, nos meus primeiros 17, 18 anos de vida, nunca chegara a decatarme de que o cómic, a banda deseñada, eran xusto a combinación de esas dúas actividades que a min tanto me atraían. E na Escola de Arquitectura teño un compañeiro, nin siquiera era un gran amigo, é dicir, un compañeiro co que me levaba ben en clase, que no segundo ano de carreira, pero cando xa nos coñecíamos un pouco, co que che gusta debuxar, escribir, estás metido en todas as leas que se fan e tal, como é posible que non sexas un enganchado
ao cómic, a banda deseñada. Pois, sí, Asterix, Tintín, hostia, pero hai moito máis. E entón, xusto a semana previa ás vacacións de Nadal, o tipo era de Vigo, chegoume cun pilón, veume cun pilón de Totem, Boomerang, 1984, Creepy, me dixo, toma, anda, leva e xa mas devolverás a volta de vacacións e xa me contarás. E aquelo foi unha iluminación, vamos, a caída de Saulo do cabalo, non? Vin a luz. E alucinei, claro, Moebius, Bilal, Muñoz e Sampaio, Bernie Wrightson, Kaluta, todo, ademais todo de súpeto, imagínate. A combinación de Warren, superheróis, banda deseñada europea, e costoume un horror devolverlle todas aquelas revistas, porque fixen todo o posible para demoralo, pero ao final, antes de fin de curso, pois tiven que asumir que tiña que volverllas, e aí entrou unha ecuación. E a partir desde aí foi simplemente unha cuestión de comprender o investimento de tempo. Eu estaba feito, inda que en pintura, naqueles anos eu pasábase unha fase hiperrealista, tal, pero é alucinante, non me levaba tanto facer un debuxo ou un cadro hiperrealista como facer 10 páxinas de banda deseñada. Entón, sobre todo ao principio, claro. E foise desplazando a fiestra, é dicir, o tempo cada vez me chegaba a menos se quería facer banda deseñada, e entón chegou un momento, bueno, falamos xa de anos, non? Ao cabo de 2 anos comprendín que tiña que escoller. Entón deixei a arquitectura e despois, incluso xa no primeiro ano de exercicio libre, digamos, pois a pintura tamén foi quedando desplazada en investimento de tempo, non en interés, pero bueno, acabou quedando relegada. Sobre todo porque, claro, tú empezas a facer banda deseñada nun momento en que pintar banda deseñada, porque ahora vemos todo moi normal, non? Pero naqueles tempos imprimir un ABD a cor era complicadísimo, era caro. Sí, sí. E as túas primeiras historietas son en branco e negro, non? De feito... Sí, a enciclopedia Délfica é con branco grises, e negro. E estratos tamén. E aí, sí, estratos sí que era branco e negro puro, e a ese nivel foi menos doloroso para Tutén, para o editor. Pero incluso a enciclopedia Délfica era un quebradeiro de cabeza. Xa. Non había tampouco moitas historietas en grises, naquela época. Normalmente era branco e negro puro e duro. E os grises, pois, bueno, era simplemente a trama de negro nas revistas, pois bueno, con punto filipino, é dicir, máis ben trama moi grosa, entón grises máis ou menos delicados, como podían ser os meus, dabanlles moito traballo en fotomecánica e tal. Pero sí, a nivel técnico, é certo que é un momento, bueno, de transición. Somos xusto esa xeración, os Matoti, os tal, Cabán, os que acabamos impoñendo, non porque fora ningunha empresa na que nos embarcáramos, sino simplemente por pura necesidade editorial, os que forzamos ao aparello editorial a mellorar a impresión, a que teñen que escanear os orixinais en cores, pois bueno, decentemente, e curiosamente, eso, tanto Matoti como a min, Lustal tamén, vimos do mundo da pintura, ou temos esa formación e tal, co cal entregábamos orixinais, pois bueno, normalmente con materia, con espesor, eles que estaban afeitos a tirar de fotomecánica rápida. Entón, si é certo que a nivel de técnica
é un momento moi convulso e no que vamos vendo melloras moi rápidas, pero en cambio, en comparanza agora Pablo contará, non? Pero a nivel de posibilidades de introducción no eido profesional, co tempo nos decatamos de que vivimos un auténtico paraíso. No, cando entramos nos parecía totalmente descompensado, claro, pensar en xente naquel momento, pois eso, como Moebius, como Bilal, como o Dedén, Mundo Mutante, Corben, Richard Richard Corben, Corben. tal, é dicir, superestrelas que chegan ao Salón de Barcelona, imaginábamos nos millonarios, tal, non sei que. Pero, de feito, ti entrabas e a tua primeira historieta estaba eso, ao lado dunha de Royston, dunha de Corben, dunha de Moebius, e de aí para diante, é dicir, se funcionaba seguías, se non funcionaba, pois había que corrixir o tiro, non? Había revistas, o proceso natural entre fanzine, revista, o libro non era, en principio, o obxeto central do mercado da banda deseñada, co cal a revista mensual permitía moitísimo máis activo e vivo o sistema de proba e erro. Os noveis tiñamos entrada máis facilmente, tamén saída. Xa. Entrabas, unha, dúas, das nosas xeracións hai moitos autores que tiveron carreiras moi curtas que foron eso, unhas cantas historietas, pero o certo é que non tiñas que andar facendo grandes peregrinaxes hasta conseguir ver a tua primeira páxina publicada e todo isto. E despois o libro, o álbum, pois era un residuo casi, non? Unha vez que a serie ou a historia se fora publicada xa na revista, xa estaba amortizada tanto para o editor como para o autor, ti cobrabas mensualmente o que ibas entregando, e, bueno, pois con aquel ibas vivindo. Se despois, ainda por riba, empezaban a publicarse no estranxeiro, era un diñeiro que viña a maiores, non? E entón o do libro pois era unha especie de luxo. Con ese cambio, ao desaparecer as revistas, o panorama que lle quedou xa a xeración seguinte, que xa é a vosa prácticamente, a de Rubín, a túa, a de Emma, e Era unha el vez que se erial. acaba a revista, Era un erial. o soporte é o libro. Entonces, claro, tes xa que convencer a un editor en concreto que poña pasta para sacar un libro, encuadernalo, distribuílo, e se funciona mal, son moitos máis cartos e, sobre todo, ademais, non se pode defender arroupado, bueno, esta non está mal, pero está de Juan Jiménez, está de Altuna, está de tal. Entón, claro, eso mantiña as revistas, non? Co cal o cambio foi dramático. A min, a verdade, esa contradición na que agora está a xente que empeza me parece terrible, non? Ter técnicamente moitos máis medios, un tipo de impresión alucinante xa, de calidade, de tal, pero en cambio, e bueno, medios de comunicación absolutamente abertos, mercado global, etcétera, etcétera, pero eu creo que a porta de entrada nestes momentos é moitísimo máis estreita. Bueno, pues damos un salto dos Claro. anos 80 a pois a era pandemia, non? Sí. Porque digamos que prácticamente te estreaches no mellor momento do mundo. Sí, sí. Porque, bueno, antes de nada, comentar que a primeira obra longa de Pablo presentouse xusto pois, no confinamento. Non é o mellor xeito de empezar, pero, bueno, foi o que lle tocou. Algo para contar os netos, non? Bueno, contaros tamén un pouco como chegas, porque
a túa primeira opción tampouco era a banda deseñada cando ti comezaches, non? Sí, facíame gracia escoitar a Miguel Anxo porque tamén eu andaba aí cos asteris, os mortadelos, non? E tal, pero lembro que un día chegou meu pai, foi unha vez a Brasil de viaxe e tal, e chegou de volta e entre así algún que outro presente de alá, dixo, mira, trouxen un cómic que vin que era dun tipo que se apelida como a nós e era Cotidianías delirantes Hostia, en mundo portugués. cao. E a primeira vez que te lin foi en portugués dun libro en Brasil, collido en Brasil. E eu pensaba que eras un autor brasileiro, o sea, Bueno, casi. casi. As raíces. E de aí, bueno, pois eu vin que había pois outra forma de narrar e de contar, supoño que algo moi semellante ao que che pasou a ti cos outros Claro. autores, pasou a min contigo, non? Por eso é moi especial para min estar aquí agora. Nada, logo, bueno, pois vin que había pois moitas outras formas de narrar, lin a Joe Sacco nun verán así como moi despois dese toque, pois recordo unhas vacacións do instituto como moi necesitaba ler, pois eso, chegoume pois Persépolis, Joe Sacco, Maus e tal, e bueno, e eu nesa época pois tamén era como lector, gustábame moito, descubrín eso e a miña pasión era ler, disfrutaba moito lendo cómic. E como creando eu pois tiña na adolescencia, pois como a moita xente adolescente, represións emocionais varias, e entonces descubrín que co debuxo pois podía canalizar moitas cousas que eu non daba comprendido en min mesmo ou exteriorizado de outra forma, atopaba aí como unha especie de autoterapia no debuxo e plasmaba pois ideas que tiña que me agobiaban e que as daba sacado por aí. E eu creo que eso foi a primeira motivación de debuxar e de contar algo con ese debuxo. E despois pois fixen audiovisuais porque creo que era o que máis se vinculaba a contar historias con imaxes, así non sei se foi tan racional como agora o vexo, non? Pero neses estudos presentouse un día, tiñamos que facer pois reportaxes e cousas así, e un dos exercicios foi que se presentaba unha revista de cómic nova en Galicia que se chamaba Retranca e entón pois fomos a entrevistar o director e aí coñecín a Kiko e dixen, eu quero seguirlle a pista a este home. E dali a un tempo pois abriu o garaxe e eu xa estaba pois traballando nun museo de fotografía e tal e cando pechou aquelo dixen, bueno, pois ahora non teño máis excusas, vou ver que están facendo esta xente. E aí empecé, pero, o sea, antes non fixera nada de banda deseñada ni nada e para min foi de repente estar estudiando pois con xente que é profesional e que da que liches obra e da que bueno, pois que admiras, non? Que che conten de primeira man como é a súa vida, o seu día a día, como enfrontan, pois tal. Para min é un formato que creo que moi importante, que non sei se é aínda comprendido coa importancia que supón o garaxe dentro do panorama galego da banda deseñada, non? E español, supoño. A nivel desa eiva que falaba Miguel Anxo de poder acceder a unha posible carreira un futuro nesta profesión. E para min foi fundamental, vamos, no meu día a día agora. E respecto ao que comentaba Miguel Anxo dese abismo, ¿no?, que hai cando un ten que enfrontarse ao seu primeiro libro, pero non dunha maneira pequena, non? Antes, incluso os libros tiñan casi un límite, non? 48, 64 páxinas. Hoxe en día, ca novela gráfica, non? Ca nomenclatura da novela gráfica, pois non hai ese límite. Entón, como experimentaches ti ese salto de me fago unha historieta curta para un concurso de 5 ou 10 páxinas a me teño que facer un libro enteiro, non? Como foi ese primeiro
proxecto? Pois foi duro, interesante, con altibaixos. Para min foi brutal. Eu entendo ese primeiro libro como un aprendizaxe, un exercicio casi da escola moi longo, non? E que despois pois tuvo viabilidade máis alá. Sí que intentei, eu como entrei ao mellor pois un pouco maior na escola, non? Entrei con esa perspectiva de dicir, bueno, cada exercicio que me plantexen aquí vou intentar leválo a que sexa publicable, non? Isto que dicides na escola. E entón, cando pois, quixo facer o proxecto final de curso, por así decir, eu o tomei tamén pois, como un reto e din moitos tumbos por moitas ideas, ti ben o sabes, non? Porque a min cóstame moito debuxar, si que a millor, debuxar, dibuxar tamén, pero escribir, e entón, ese organizar o que quero dicir, que ás veces non, pois non o tiña claro naquelas, non sabía moi ben o que tiña que contar, pero había esa presión de que remataba o curso e había que contar algo, pois vinme moi sobrepasado, non? E un día chegou Kiko pois coa novela de Emma Olsen, de Berta Dávila, escrita por Berta Dávila. Bueno, aí atopei un montón de cousas das que eu estaba nesa nube barallando, non? Gustoume moito como estaba contada, pareceume moi interesante a proposta, incluso plástica dentro de que era puro texto, non? Bueno, había moitas cousas que me interesaban aí, parecíame un reto interesante e a nivel xa incluso como de viabilidade no mercado, non? Pois era tamén interesante porque era un libro que funcionara ben en Galaxia e tal, e bueno, había como moitos puntos a favor, que se saía mal, pois tamén era o que falaba, non? Que agora tens que enfrentarte a un proxecto moi longo e se sai mal, pois tamén ten máis visibilidade. E bueno, foi... Non sei se me estou estendendo moito. No, perfecto, perfecto. Foi curioso porque, bueno, a min ese texto permitiu meter como un esquelete, non? Primeiro, o que pretendín foi buscarme en ese texto, non? Grazas tamén a que Berta deume pois total liberdade, eso foi unha maravilla, foi un tesouro, un agasallo que me fixo ela, de permitirme liberdade a hora de afrontar ese texto seu. E entón eu pois busquei un pouco onde estaba eu en esa obra, que era o que a mí me motivaba, cal era a esencia do que a min me atraía dai, e a base de seguir un consello de Fernando Iglesias de fotocopia o libro, destroza, para que non che dé medo destrozalo, non? E efectivamente así o fixen, e aí foi un pouco pois buscando ese esquelete no que eu poder agarrarme, non? E sentir que ese medo que tiña que a historia se tambalee, pois non sexa tal, non? E aí xa empecéi pois a construir a esqueleta e a facer os plantexamentos de páxina, e bueno, sacalo un pouco máis para adiante. E foi un proceso longo, pero no que fun aprendendo en todas e cada unha das fases, moito. Miguel Anxo, respecto a diferencias de crear a túa primeira obra, que foi en revista e que teña esas características tan diferentes, non, ás actuais, a última obra que publicaches, que é O Pacto do Letargo, Sí. A nivel creativo, supuxo todos estos cambios unha mudanza a hora de plantexarte o traballo, de organizarte? Home, sí, é dicir, mudanzas se van producindo simplemente polo o teu propio proceso cotián, é dicir, non tardas o mesmo en chegar ás solucións últimas cando estás comenzando, dubidas de todo, reescribes, redebuxas, tal, que 30 anos despois, ou 40, pero en canto a como afrontar a historia e tal, a única diferencia que realmente sentín
coas dúas primeiras, que foron a Enciclopedia Délfica e Estratos, e nas dúas fixen exactamente o mesmo, foi a necesidade de fragmentar a historia para que fora publicable en capítulos autoconclusivos dentro das revistas. Porque eso sí que os editores naquel momento tiñan claro, é dicir, facían probas contigo e podías entrar, pero se plantexabas unha historia de continuará que forzosamente tiña que estar editado do primeiro ao último dos capítulos sin que o editor a mitade da andaina pudera decir mira, hasta aquí chegamos, fora, levanto. Entón, as historias de continuará estaban reservadas aos autores xa consagrados. Había dúas cousas que eran privilexio dos autores consagrados, unha era a cor e outra eran as historias longas de continuará. Entón, eu o que fixen foi escribir unha novela para a Enciclopedia Délfica e fragmentala en capítulos e darlle a cada fragmentiño unha estrutura autoconclusiva. Con Estratos xa coñecía a mecánica e, de feito, penso que fun máis habilidoso todavía, é dicir, porque no fondo sí que un continuará, pero que non é evidente, pero sí que xa unha historia cunha ligazón. E esa foi a única diferencia, que despois xa salta polos aires en Trazo e Xiz, que xa o que fago é unha historia longa sen pararme a ver si son bloques de 5, de 8 ou de 12 Claro, porque en Trazo de páxinas. Xiz, aí xa tú mandabas un número de En Trazo de páxinas. Xiz xa pasei a categoría de consagrado, xa podía ser cor e xa podía ser o número de páxinas. O único que por unha pura cuestión de cortesía editorial tiña que advertirlle aos montadores se eu ese mes iba a entregar 5 ou 8 páxinas, Claro. ou 10, para que eles puderan diagramar a revista, non? Pero era eu quen decidía cantas páxinas iba a entregar. Entón, non, as miñas historias en ese sentido todas seguiron a mesma estrutura creativa, digamos. E despois tamén por necesidade psicolóxica, eu aos 20 anos era un desastre na organización do tempo, na organización do espacio, na organización de todo, é dicir, o meu estudio era inviable, sigue sendo, pero agora xa sei moverme por el, e o tempo era un desastre. Entón, o feito de ter que entregar, sobre todo na etapa de Tutén, 8 páxinas todos os meses, a min salvoume. Obligoume a facer unha tarefa de disciplina organizativa do traballo, de tal xeito que cando despois xa non tiña esa limitación en riba, eu a mantiven como sagrada, é dicir, independentemente de se eu este mes publicaba 5 páxinas de Trazo e Xiz porque era así o bloque narrativo que quería que se publicase, eu facía 8, 10, dependendo, para non perder precisamente ese ritmo, porque eu sei que se entro en anarquía, é anarquía absoluta. Entón, salta todo polos aires. Entón, mantiven esa disciplina de traballo xa para sempre. Pero claro, Pablo non tiña esas revistas para facer iso. Entón, a túa disciplina, como a organizaches? Como chegaches a ela, non? Porque é certo que unha das cousas que destaca do teu traballo é a disciplina a nivel de produción. Sí, eu creo que ás veces eso vai un pouco en detrimento da calidade final, pero eu creo que responde a unha ansiedade de necesitar ver rematado o que estou a facer, non? Ás veces teño vos escoitado que unha vez tedes o guión, pois case o debuxo é
tedes que buscar a veces como formas de automotivarvos a vos, porque que xa o imaginades, xa sabedes como vai a quedar, non? E eu ainda non me atopo así, o sea, eu atópome en cada vez que dibuixo pois un montón de problemas que non sei como vai a ser o resultado final, e eu creo que esa ansiedade de saber se vai a quedar ben ou non me obriga a perder a noción do tempo e ao mellor responde esa velocidade que pode chamar a atención, pero é pura ansiedade. De todos xeitos, nese sentido, teño que decir que de Pablo, cando eu imparto no garaxe hermético, bueno, moitos dos que estades aquí xo sabedes, porque me sufrides, un seminario no último ano xusto para facer unha especie de titoría dese traballo de fin de estudios. Entón, bueno, ao principio de curso, cando pasan un par de meses e tal, Kiko me empeza a facer un adianto, non, do grupo humano que temos. Entón me digo, pois hai un par de tal que apuntan moi ben, outra fulana é moi traballadora, terá pon moito interés, bueno, máis ou menos. Entón xa me dixo, bueno, vai haber un rapaz que xa verás, traballa moitísimo, tal, bueno, é dos maiores do grupo, tal, pero chamase ademais, apelídase como a ti, Prado tamén, tal, bueno, tal. E efectivamente, Kiko poderá tamén corroboralo que a segunda clase xa do seminario eu estaba convencido de que Pablo ia ser unha das persoas xa non que rematara ben no garaxe hermético tal, senón que clarísimamente se iba a profesionalizar de xeito automático, inmediato, porque había unha serie de características que, bueno, eso, cando xa tes moito camiño percorrido, entendes que son fundamentais. E entendes tamén que cando tes 20 anos, ou 18, ou ás veces incluso algúns máis, non acabas de darlles tanta importancia e tanta trascendencia. E unha delas é eso. Eu recordo a impresión que me causou facerlle algúns comentarios, algúnas correccións a Pablo na primeira revisión que fixemos dos seus traballos, e ao mes seguinte estaba todo ali corrixido. Atrevíme a decirlle, pero Pablo, os pés, joder, tes que darlle un pouco de variedade. Ao mes seguinte chegou con un montón de follas, con pés desde atrás, desde diante, desde tal, e aí eu dixe, bueno, este tío non vai ter problema ningún. E despois, cando vía esa capacidade que tiña de produción, el di que en detrimento da calidade, xamais foi en detrimento da calidade final da obra. Entón, para min, Pablo, xunto con Miguel, por razóns distintas, Miguel Rojo, Miguel por voluntade e tenacidade, para superar limitacións pois bueno, que poda ter alguén a priori, cando decimos, bueno, eu non son un gran debuxante, a min me costa debuxar, a min me costa tal, bueno, pois Miguel é un gran exemplo de como eso se pode vencer e superar, e Pablo como esa capacidade de traballo, de autosuperación, de corrección constante e de interés. Entón, para min son casos importantes dentro dunha estrutura dunha escola como é o garaxe para que os alumnos novos teñan referentes inmediatos. Non é dicir, bueno, mirade, eso, Miguel Anxo, Porto, Fran Bueno, ou tal, non. Xente que 2 anos antes estaba aí, na mesma situación que a ti, e que, como Pablo ven de explicar, tampouco viña de ter unha formación exhaustiva, non? Nin no campo do cómic, nin no campo do debuxo, e como nun espazo de tempo tan breve, de
2 Sí, anos. espazo ben aproveitado, porque eu recordo cando entrou o primeiro ano, que este é algo moi habitual, non? A xente entra con un mogollón de dúbidas, medos, inquedanzas, e os que entran con máis anos, co tema de eu que fago aquí, non? Sí. Eu que fago aquí, estou rodeado de chavalitos e eu estou aquí con canas casi, non? Que é o que me decides todos. Eu xa sou moi maior, e que, joder, pero si aínda tedes carne xove moitos de vos. Pero sí que lembro que, sobre todo o primeiro ano, Pablo estaba totalmente, vou decir a palabra, acojonado. Sí, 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 total. E estaba todo o rato dicindo, ai, é que hai xente aquí na miña clase que debuxa moi ben, e era certo. Eu creo que foi un curso no que tiñades un nivelón brutal, e que creo que tamén ese curso fixo que tirarades todos moitísimo máis de todos, non? Se produciu eso que a veces sucede nas clases, que é o pique san, e empezachedes en segundo xa a subir a un nivel, de feito, se non lembro mal, foi o ano que no libro colectivo que se fai todos os cursos, se fixo o Picoto do Pai, que foi un dos libros máis sorprendentes dos que se fixeron de maneira colectiva no garaxe, pero sí que era chamativo no teu caso o nivel, ¿no? Porque eu recordo aínda aquelas primeiras tiras que traías, que me viñeches a enseñalas así casi con vergoña. Aínda as teño, e claro, ver agora pois este 2020, pois que publicaches 3 obras, Sí. 3 libros, non? E un feito nun verán, que é o que fixeches con Fernando Llor, non? Realmente é un salto brutal, non? Sí. Bueno, ahora acabas de gañar o premio Xerais do Garaxe Hermético con Miguel Rojo, que fixeches tamén durante o confinamento. Sí. Contanos un pouco como cambiou a tua vida despois do garaxe, porque, claro, dentro do garaxe hai certa rutina que vos obriga a traballar, non? Pero eso que comentaba Miguel Anxo de que as revistas lle producen digamos, unha especie de revelación de que para vivir desto teño que currar 8 páxinas, 10 o mes. Claro. Tú saliches do garaxe, xa non tiñas a mestres dándote a chapa para que entregaras. Claro. Como te organizas para seguir mantendo este ritmo, non? Claro, con moito dos aprendizaxes que fixen no garaxe, non? Aí collín rutinas que foron fundamentais. Si que antes do que comentabas de como chego ao garaxe, supoño que moita xente tamén lle pasará iso, porque vexo que non só a mí me pasou, eses medos cos que chegas, esas inseguridades e tal, a min Kiko non exagerou no que contou, ou seja, eu sentín pois unha frustración, un pánico moi grande, non? Supoño que aí tamén naceu esa certa ansiedade, porque de repente me estaba enfrontando a algo que pois me importaba moito, significaba algo que eu quería realmente, que eso non fora algo que non fora importante na miña vida, non? E ver que, eu chegaba pois xa con uns anos, compañeros meus pois tiñan moito avanzado, non? Supúxome ese pánico real. Eu fun ao psicólogo o primeiro ano porque dixe que nin sequera entendía a min mesmo que estaba pasando, porque de repente un día descubríme chorando un día inteiro, non? E non era capaz de entender que estaba pasando, non? Porque realmente estaba feliz, estar de repente estudando o que me gustaba, non? Meus pais lembran que unha vez entrei no garaxe, despois chegaba a casa sempre asubiando, non? Cousa que antes non facía. Bueno, ese proceso foi un pouco necesario tamén para descubrir que
que esa sensación que eu me autoimpuña de unha certa competición cos meus compañeiros tampouco era sana hasta certo punto, non? Podía chegar a ser insana se non o entendías ben, non? E de aí un pouco, de repente, empezou a crear un clima como máis de confianza. Supoño que eses traballos conxuntos tamén dos que falabas do picoto, de tal, crean tamén unhas inerxias e coñecernos entre nós, ver que non ti só estás metido en ese cacao mental, non? E compartir as inquedanzas, os medos e inseguridades. Supoño que eso tamén, falar cos mestres, supoño que eso deu pé tamén a que despois ti me puderas achegar con un libro que sabías que realmente me iba a gustar, non? Porque eu falara moito cos mestres, cos alumnos, con tal. E ese caldo de cultivo que se está a xerar aí no garaxe, creo que é realmente importante, porque o que falaba Miguel Anxo de que sin eso, pois tes que enfrontarte a un autodidacta, a un plan de autodidacta, non, de traballo, no que pois canta xente quedará polo camiño de ver que non dá feito, non? De súpeto entrar así en unha dinámica onde tes compañeiros, mestres, que estás todo o día falando diso, pois acelera moito o proceso de ver eso, de repente sentirte máis confiado a hora de que eso poda ter un resultado viable, non? E preguntábasme No, comentábache como mantello como o plan de mantés traballo, non? despois de salir do Pois garaxe, non? organizándome, claro. Porque, aparte, te mudaches para Madrid, non? Sí. Bueno, as mudanzas nunca son as mellores cousas para un manter as rutinas, non? Claro. Bueno, eso, como conseguiches de primeiras darte de alta de autónomo e poñerte a traballar canto antes, Sí. que iso é algo que lles digo sempre aos alumnos que non posterguen, pero unha vez que empezas aí, pues entra a proba de lume, non? Que é, ostras, ahora teño que producir e conseguir que todo isto me faga retorno, non? Exacto. Entón, contanos un pouquiño como é o teu día a día, como consigues... Pois eu penso que esa dinámica empezou un pouquiño antes de rematar a escola, non? Por certos traballos que foron xurdindo, unha serie mensual en un par de xornais da miña vila, que me obrigaban a min a pois, pensar uns chistes, darache a risa que faz un chiste diario, non? Pero a min mensualmente xa me resulta un agobio, pero me obrigaba a min mesmo a facer eso e compaxinalo cos traballos da escola, e foi entrando nunha dinámica de dedicarlle unhas horas a eso e ao mesmo tempo buscar pois tamén espazo para coidar o corpo que de repente pasou a estar moito tempo sentado, fixen pilates, estou facendo pilates de vez en cando, ou compartir tempo coa miña pareja. Entrei nun tempo no que tamén a miña vida social reduciuse bastante, non? Coa miña parella fomos a Madrid, entonces eu fun a Madrid por amor, non por amor a Madrid, sino por amor a miña parella. Non por liberdade, non? E sí, Madrid non me está poñendo fácil por agora. pero bueno, sí que o confinamento me vi moi ben tamén para producir e organizarme, pero sí, buscar como unha especie de horario, non sei se de oficina, porque ás veces tamén depende de como te atopes ti anímicamente ou inspirada ou coa inspiración, pero bueno, máis ben a rutina de traballo, podes alargar máis ou menos, non? Pero eu creo que para mí foi moi importante ter en conta que, dado que me enfrontaba a traballos que me iban a supor máis de un día, dous, tres, unha semana, varios meses, iba a ter que ter delimitado o tempo de non traballar, non? Saber cantas horas iba a precisar para eu descansar realmente e que o día seguinte estuvera fresco para volver a traballar, cantas horas de compartir coa miña parella, cantas horas de compartir coa miña familia, os meus amigos, e entonces en base a eso pois podía establecer un horario de traballo.
Non sei se te Sí, sí, moi resolví ben. moi ben a dúbida. Creo que aínda non está de todo configurado ese Bueno, horario. tranquilo que eso non va a estar nunca, porque a vida dá moitas voltas. Claro, claro. Respecto a como supuxo o cambio de vida de Pablo, de pasar polo garaxe, xa non lo acaba de contar, pero tamén me gustaría preguntarlle algo que nunca lle preguntei a Miguel Anxo, que levamos xa casi 10 anos pois dando clase. Bueno, aproveito e che pregunto agora mesmo, non? Que é si houve algunha mudanza no teu na túa maneira de enfrontarte ao teu traballo, non a maneira de traballar, sino a maneira de enfrontarte a él dende que impartes estes seminarios de banda deseñada no garaxe hermético, non? Si este contacto con novas xeracións, con proxectos moi diferentes aos que ti realizas, si iso supuxo algunha mudanza, non? Home, mudanza seguramente non, pero sí que produciuse un proceso que xa me ten acontecido máis veces na vida, que é como de reconfirmación de intuicións ou de cousas que máis ou menos ti vas incorporando de xeito, pois, moitas veces inconsciente, non? A primeira sensación, esa foi brutal, que tiven, e xa me tes escoitado ti, creo, foi precisamente na Escola de Arquitectura, cando eu entrei en Arquitectura, e había xa desde primeiro unha asignatura que se chamaba Xeometría Descriptiva. E xeometría descriptiva, pois é, como o seu propio nome indica, o xeito de chegar a facer construcción de debuxos a partir de principios xeométricos, e que no que se basa ao final, pois xusto a construcción de perspectivas, de perspectivas complexas, Entón aí eu descubrín que os que tiña a meu lado, algúns dos cales eran auténticos zotes para o debuxo, ao cabo de 15 días, leváballes 15 días, pero chegaban a un resultado impecable para debuxar aquel edificio complexo a partir de principios matemáticos. Entón eu descubrín que había sistemas, digamos, racionais e mecánicos para chegar aos resultados aos que eu chegaba moito máis rapidamente. Era unha cuestión de velocidade e de proceso, pero o resultado, digamos, estaba moi perto un do outro, non? Entón, a min esta experiencia de convivencia cos alumnos do último curso, o que me vai poñendo diante é, nun momento en que na miña carreira hai xa moita máis experiencia, digamos, que futuro, porque é evidente, ir identificando moitas das cousas, das decisións que tiven que tomar no meu momento, dos camiños que desbotei, ou os que me podían interesar, pero por algunha razón deixei adiados ou arrinconados, ou identificar xentes que xa pasaron pola miña vida, compañeiros, colegas, cos que en certo modo compartín ese proceso, pero polo que falabas ti antes, era nun ambiente completamente diferente, non tiñamos ese espazo de convivencia que ofrece unha escola, co cal normalmente nós o que víamos era o resultado final, sempre. Entón, ver este tipo de procesos, o que sí que me axudou foi a aclarar conceptos que eu tiña incorporado, xa digo, pois por vía prácticamente intuitiva, non? Entón é moi interesante ver iso. E despois é fascinante a capacidade de inducción da mutación. Que iso ás veces a xente non é consciente. Non é tanto que collas alguén e fagas que ao cabo de 5 meses debuxe de xeito diferente a como debuxaba, pero que sabes que se empurras así un pouco aquí,
dentro de 5 meses, el soiño vai facer un cambio e ver como eso funciona, ese proceso de causa-efecto, non? É fascinante, é fascinante. Poñer así sementiñas destas e dicirle a alguén, pensa que pasaría se fixeras isto. Entón, cando 4 meses despois ves que cho está explicando como algo que chegou el, bueno, aquí decidín que tal, vale, perfecto, genial, non, eso é fascinante. E, bueno, xa nos queda pouquiño tempo, me gustaría ahora tamén que nos contarades un pouco os proxectos nos que estades traballando, non? Pablo está agora mesmo xa a piques de publicar o premio O Garaxe Hermético con Xerais, o primeiro libro de Nerea, O Príncipe da Sorte, que fixo con Miguel Rojo, pero bueno, contanos un poquinho que máis cousas estás a facer, agora que ainda seguimos un pouco medio confinados, de BD, ou de ilustración, ou de outras cousas que fixeches, sei que fixeches máis cousas. Sí, estiven a facer así un libro de ilustración de un poemario que vai a sair tamén con Galaxia, intuo que no Nadal, ainda non sei seguro, co poeta Manuel Monteagudo, un poemario sobre o mar, un mar idealizado así, entón eu fixen as ilustracións dos poemas. Estou colaborando tamén con un libro conxunto con 5 autoras e autores máis, no que sobre un guión de Fernando Llor facemos unha parodia do personaxe de Octobriana, que é unha superheroína soviética que na época soviética utilizaban ali como imitando os superheróis americanos, e agora como rescatamos ese personaxe e o metemos en mundos tolos actuais, e eu fago un dos capítulos eses, e logo, bueno, desenrolando proxectos que podan ser un pouco máis a longo prazo, ando ás voltas aí con unha historia que conte unhas vivencias do instituto que tuve, pero bueno, non quero contar moito porque non teño ainda eu tan madurado, pero bueno, como que hai un baúl que se vai enchendo pouquiño a pouco e recibindo algunha tamén proposta de colaboración con algún outro guionista, porque en este pouco tempo xa colaborei con algúns guionistas nos que os traballos son completamente formas de traballar diferentes, e vexo que me gusta tamén ver outras formas de... Aprendo moito, non? Como vos dicía, unha das cousas nas que eu me noto máis inseguro era na parte de escribir, e entón ver como outras e outros traballan e fan de formas moi diferentes tamén me axuda a min a entender ese proceso e a disfrutalo máis. Bueno, non sei... Bueno, fai tantas cosas que ata se esqueceu que fixo o storyboard. Ai, é verdad. Xa que son de queda, xa. Estive, sí, traballando na Casa de Papel, na serie de Netflix, facendo storyboards dun capítulo, no que, bueno, era unha escena tiña moitos planos, entón o director precisaba facer ese traballo de storyboard por unha persoa externa ao equipo, porque non era capaz senón de explicar en tempo físicamente a todo o equipo o que el pretendía, non? Entón, polo que me contou, non é moi común facer storyboard no mundo das series español, pero aquí o precisaban, teñen cartos suficientes como para permitirse facer eso, e foi unha experiencia tamén moi interesante porque foi como mesturar os estudos de audiovisual que eu tiña con este novo mundo no que agora estou inmerso, non? Do debuxo e tal. Foi unha experiencia moi interesante tamén, con moito estrés tamén, pero ese ritmo ansioso que fora collendo antes valeume para resolver.
E ti, Miguel Anxo, con que estás traballando agora? Pois eu estou agora xusto no Ecuador do segundo libro de Tavares e Sotillo, os inspectores que protagonizaron Presas Fáciles, que foi un libro, o libro anterior xusto ao Pacto do Letargo. Bueno, xa se pode deducir si son dous inspectores que son narracións de corte policíaco. O primeiro foi en grises, en branco e negro, por unha decisión persoal miña que estaba convencido de que era o xeito que mellor lle podía caer ao tema que trataba o libro, pero aí levei unha desas leccións de humildade que se reciben hasta o último momento, se un está atento, era continuo cada vez que facía presentacións ou sesión de firmas ou algo desto, pois bueno, un 50% da xente que viña me decía, está moi ben, que pena que non sexa en color. Que bonito, sí, tal, genial, pero que pena que non sexa en color. Bueno, quedoume claro que ti como autor podes estar convencido. Teño que decir tamén que se agora volvese a facer Presas Fáciles seguiría facendo en branco. Eso sí. Pero non, este xa decidín facelo en cores, non había nada que xustificara facelo en branco e negro. Nada, é unha historia de pouco máis de 70 páxinas, non chega ás 80, e xa digo, estou pola metade, supoño que o rematarei cara a fin de ano para estar listo para o ano que ven. E nada, con moitas ganas tamén de continuar coa segunda das historias dos pactos, que bueno, non teñen nada que ver, por suposto, con este ambiente policíaco, pero bueno, como xa as teño escritas, queimanme bastante. Bueno, creo que é o momento que supoño que algunha querrá facer algunha pregunta. Non. Si queredes facer preguntas, por favor, levantad a man e se vos achegará un micro para que poidan escuitarnos tamén online para a xente que nos está seguindo dende as súas casas. Animadevos. Non? En serio? Ninguén ten unha pregunta? En serio? Preguntar, tanto a un como a outro, como lidiades coa frustración de cando un proxecto, por exemplo, non vos lo pillan en algunha editorial ou presentades a un concurso, non gaña, ou ese tipo de cousas. Vos como sodes, como lidiades con ese sentimento de que non vos paralice e decir, bueno, a outra cousa? Dalle, Pablillo. Bueno, non é sinxelo. Pois un día triste e outro. No, pero eu, como xa dicía antes, considero que ainda estou en fase de aprendizaxe, non? Entón, todos eses proxectos de tanto de premios como de proxectos que proposa editoriais que ao mellor non saen, os vivo como retos e exercicios que estou facendo nos que ás veces pois probaste a ti mesma ou a ti mesmo a facer cousas novas, non? A ver que tal se me dá pois facer un libro infantil ou facer un libro sobre memoria histórica ou facer probar cousas novas como esta linguaxe que fun creando ou coa que eu fun resolvendo outros libros pode funcionar en contextos completamente diferentes. E aí atopo certo prazer de reto e cando está pois un pouco rematada e tal,
esa ilusión, intento que non se coma a ese prazer de experimentar novas cousas e de tal. Un pouco como xogos personais e que se non lle gusta a outra persoa, pois a mellor lle gustará a outra, non? Pero sí que hai... entendo que esas emocións non son sinxelas de xestionar e é un proceso no que tamén te tes que comezar a entender a ti mesma e a ti mesmo, non? Como funcionas a nivel emocional, de xestión de emocións, de que cousas te producen sensacións que non das sobrelevado, que outras das controlado mellor, que sensacións físicas te dá pois esa frustración e a podes anticiparte a estou saíndome do meu equilibrio, non? Non sei, son como aprendizaxes persoais que tamén leva tempo facer e que eu ainda estou facendo e aprendendo e entendo a túa pregunta porque sí que é algo difícil de xestionar. Esa frustración é sempre vitriólica e eu creo que é necesario liberarse dela con rapidez. Para min, a aceptación é unha asignatura sempre pendente. Non só no eido, non quero poñerme en plan Paulo Coelho, pero claro, pero seguramente levamos vivindo nunha sociedade que nos bombardea constantemente coa idea contraria. É dicir, estamos vivindo nun momento, ademais, terriblemente egocéntrico. O que nos están dicindo é que o importante é o que nos sentimos, o que nos queremos, o cal é unha mentira. É unha mentira porque eso, vamos, non se sostén por ningún lado. Somos unha puta merdiña a expensas de un montón de forzas e de influencias que están máis alá do noso control. Entón, incluso un autor consagrado, entendendo por consagrado, con 40 anos de exercicio da tumba, está a expensas de que pasado mañá cambien un editor nunha editorial determinada e de repente ese tipo ou esa tipa chegue coa idea de que, bueno, ninguén anterior ao 2010 me interesa de aquí en diante. Entón, simplemente creo que é necesario, por un lado, asumir que as cousas non sempre van sair como pretendemos, e entender o negativo que é para nós mesmos o sentimento de frustración. Eu, desde logo, o meu sistema é sustituir rapidamente por algo que me produza, digamos, os sentimentos contrarios. Pode ser coller a guitarra e tirarme 2 días tocando, que xa sei que non vai vir ninguén a decirme que mal tocas a guitarra, porque non estou facendo en público, ou dedicarme a mañar un reloxo da miña colección que tiña aí pendente tal non sei que, e que xa sei que me vai sair ben, cousas que me saquen da cabeza esa frustración. Curiosamente, eu experimentei máis ese tipo de momentos cando me embarquei en procesos colectivos, moito no audiovisual, en proxectos así máis complicados, nos que eu vía que o que se estaba levando adiante era potente e tiña valores, e de repente alguén, pois eso, un produtor ou un editor tal, dicía, non acabo de velo, fora. Bueno, pois eso, cambiar de aires e poñerse a facer outra cousa. É unha folla destas de doble gume. Por un lado, si é certo que pode ser un valor insistir, digamos, si ti estás segura
de que eso que estás facendo realmente pode chegar a algures, pois non tirar a toalla. O que decía Pablo, este señor ou esta señora pode decir que non lles interesa, eso sí que pasei por eso ao longo da miña vida un montón de veces. E detrás desa había 4 encantados e dispostos a publicar ese libro, non? Por tanto, unha negativa nun momento determinado non significa ni moito menos unha negativa constante. Cando xa recibes 3 negativas, pois se cadra sí que hai que empezar a pensar, bueno, eu estaba convencido de que isto estaba moi ben, pero se cadra non é tan axeitado. Por iso digo, a seguridade en un mesmo e a insistencia pode ser bo, pero sin que chegue a ser patolóxico. É dicir, estar convencidos de que a razón é nosa tampouco é unha boa conselleira, non? Entón, bueno, é complicado, pero eu creo que temos que conseguir atopar ese equilibrio, non? Entre ser permeables a esa información que nos chega de fora, a través, pois eso, de alguén que xulga a nosa obra, e despois tamén a capacidade propia pois, para cambiar, para mutar ou para permanecer insistindo no que nos pensamos, non? Ti falabas, pois eso, de rexeitar proxectos e unha vez que comezas xa a facer un traballo público tes a asignatura da crítica, non? Ti sacas o libro, estás convencido tal e de repente alguén di, pois, vaya merda, é infumable. Bueno, teño compañeiros que entran en crise psiquiátrica, vamos, de ter que tomar diazepam e pensar que se remata aí a vida. Bueno, pois tampouco, tampouco. É dicir, no peor dos casos, incluso, pois hai outras moitas vías e se en algún momento pois non se pode editar un libro de cómic, pois bueno, faremos algunha outra cousa que nos permita seguir vivindo e disfrutar un mínimo, non, do que fagamos. Pero, xa che digo, eu fuxiría de deixar que a frustración bote raíces, non? Porque é moi mala conselleira. Outra preguntiña por ali. Como soléis salir de momentos en blanco, momentos sin inspiración? Así. Pues mira, como ahora. Pois non sei moi ben como responderte. Supoño que, claro, eu vivo con moita dor, basicamente, e o que fago é, pois, tormentas de ideas, non? Dependendo do traballo no que me este quedando en branco, non? Por exemplo, pásame moi a miúdo todos os meses con estas tiras de humorísticas que fago, non? Chega o día e o vivo estou de moi mal humor hasta que sae, non? E entón, pois, vou anotando ideas, falo, converso con xente que teño ao meu redor, para eso supoño que o resto dos días teño que portarme ben con esa xente para que teña ben escoitarme ese día. E deses diálogos, de ver se o que eu teño na mente é comprensible por outra persoa, tal, pois van saindo solucións, non? E o tema de relativizar tamén, que comentaba Miguel Anxo, non? De tomar certa distancia e dicir, bueno, que non todo o que eu fago ten que ser a miña obra culmen, non? Sino que vivilo como, pois, nin sequera como unha escaleira na que vas ascendendo, sino como un camiño no que vas dando pasiños e a ver onde te leva, non? E se en algún momento, pois, te aburre, pois non pasa nada se hai outras formas de buscarse a vida, non? Que, claro, vivimos nun ambiente, como dicía Miguel Anxo, moi
moi agobiante no que te din que tens que producir, que tens que tal, e sí, supoño que é atopar un pouco ese balance, non? De relativizar cando unha sensación a tes moi forte, pois buscar canalizar de alguna forma sacar ese no no estómago ou esa adrenalina que tes dentro de alguna forma, ben sexa tocando a guitarra ou debuxando cando era adolescente ou en algo no que atopes certo prazer, escoitando música ou que sexa e supoño que a hora de buscar ideas eu o que fago é unha tormenta de ideas na que todo vale e logo vou aí buscando formas de conectar e que sexa comprensible a hora de contrastar con moita xente se se entende o que estou a facer. Aí doulle inmensas gracias aos meus pais, a miña familia, a miña parella, que sempre sufren esas situacións de dicir isto enténdese ou só lo entendo eu. E na escola pois tamén o facía coas compañeras, cos compañeros, cos mestres, non? E de aí un pouco pois iba saindo poquinho a pouco dese paso, non? Non sei se te respondín ben. Eu creo que os momentos estes en blanco ou de sentirse aí encallado e que non consigues avanzar ou sair do furado, as fórmulas teñen que adaptarse a cada quen. E iso sí que o fun vendo que xentes que optaban, pois, por decir, aquí se queda a páxina, collo e me marcho a pasear a dar unha volta pola beira do mar, e lles funcionaba, e outros que si saían a dar unha volta pola beira do mar xa non volvían en 3 días e acababan perdendo o fío do traballo e era un desastre. Entón, aí eu creo que é un proceso de proba e erro, tes que ver o que che funciona. A min, dependendo da situación, si teño unha data que teño que cumplir, Claro. non digo que sexa inmediata, pero, por exemplo, pois o libro ten que sair no verán, faltan 3 meses, estou atascado nunha páxina, o que busco son camiños alternativos. Deixo esa páxina aparcada e me poño a traballar noutra. Ou, dependendo tamén da urxencia, pois dentro do mesmo proceso cambio algunha etapa. Entón, pois, como teño que repasar os diálogos do capítulo seguinte, pois adicolle agora pois, un día a eso para ver si ese proceso axuda. Se do que estou falando é de imaxes, se non é de escritura, se non é de guión, se é de imaxes, moitas veces o que fago é emborracharme de imaxes. Entón, poñerme a ver cousas. Pelis, series, libros, o que sexa, tal. Entón, meter moita materia prima na cabeza e que eso, a ver se me axuda a sair por algún lado. E se teño unha inminencia xa absoluta, é teimar. E dicir, bueno, pois, se teño que quedarme 3 días aquí sentado, porque o que sí, a estas alturas estou convencido de que non farei unha virguería, pero que vou facer algo publicable, deso estou seguro. Entón, é unha cuestión de tempo. Pero eu penso que eso lle pasa a calquera, É dicir, si te pos a debuxar unha figura, que mal me sabe, que mal. Ao final, se lle botas 3 días, quedará relamida, quedará falta de frescura, pero sairá, estará encaixada, sombras no seu sitio, tururú, e será publicable. Entón, xa digo, dependendo de como sexa o atasco, opto por unha estrategia ou outra. A que normalmente non me funciona é a de cambiar esa, a de sair a darme un paseo, hasta logo, Lucas. A min eso normalmente non me funciona. Teño que manterme de algún xeito no
no mesmo ecosistema, introducindo algunha variación e tal, pero non podo saírme de todo. Non, si estou moi, ás veces sucédeme nun libro longo, pois como pode ser eso, como foi Ardalén ou tal, si o que noto é fatiga, que non é tanto como atasco, a opción sí que pode ser facer algunha cousa moi diferente, eso sí, aí dicir, bueno, pois vou investir 15 días en facer estas ilustracións que tiña comprometidas e que... Pero é máis que nada por un asunto de refrescar a cabeza. Si é atasco a atasco, con unha páxina, cunha ilustración, cunha viñeta, normalmente as opcións son estas outras que che dixe. Bueno, xa para rematar, eu creo que o que me gustaría para pechar este acto sería que vos fixerades unha pregunta un ao outro. Non ten por que ser unha pregunta complexa, vale? Simplemente que me parecía interesante que vos preguntarades algo, Podías non? ter avisado. Claro, pero que si non a preparabades, e iso non mola. Así, como de bote pronto, de Sí. branco, non? Que lle preguntarías a Eu Pablo? a pregunta de Pablo non me costa... Non, si deduzo a resposta, vamos, intúo a resposta polo que el xa falou, pero para que o explicite, si agora co tempo pasado e os esforzos investidos e as experiencias que xa ten acumuladas desde que decidiu poñerse a estudiar e a entrar nesta vía ao camiño que percorreu ata o de agora, se o dá por ben investido e pensa que tomou unha boa decisión. Sí, sen dúbida. Eu teño comentado coa miña parella comecei coa miña parella un poquinho antes de comezar na escola e eses dúas cambios na miña vida eu creo que fixeron que non me recoñezo a mí mesmo, non? Como unha persoa feliz durante un montón de tempo, non? Cousa que antes pois, non sentía así, con tanto de unha forma tan duradeira, non? O sea, sin ninguna dúbida, penso que agora disfruto con todo o que fago. Moitas veces me teño que chamar a atención a mí mesmo e dicir, a ver, relaxa, socializa un pouco, non? E tal, pero sí, e, bueno, tamén existe esa incertidume de si isto poderá derivar en unha carreira que dure, pois, ao mellor, o que durou a túa, non? O que dura a túa, pero intento non pensar niso e disfrutar do que estou a vivir, que pois, todos os días me descubro realizando cousas que cando descubrí, me trouxo o libro meu pai do Brasil, dixo, hostia, como molaría facer isto, non? E agora estou non facendo, non? Entón, é moi guai eso. E eu, pois a ver, que che preguntaría a ti? É unha oportunidade É unha moi importante. oportunidade de ouro, e o primeiro que me sai é preguntarche como estás. Sí, me interesa saber como vives o teu día a día e como ves esa retrospectiva, se te imaginabas cando comezaches como estás agora, non sei. Pois mira, non, Claro. non, para nada. Primeiro, era moi semellante a postura, era, bueno, xa veremos o mes que ven, xa veremos o ano que ven, xa veremos si podo seguir nisto, e cando xa eso adquiriu unha certa inercia, non? E, bueno, pois, unha vez que comezas a publicar, pois, é extraño que un editor que editou os 3 libros ata o momento non este interesado no seguinte e tal, bueno, digamos que as cousas deixan de complicarse por ese lado. Pero non podía imaginar, eu creo que non podíamos ningún dos que comezamos naquel momento, os
os percorridos que íamos ter a nivel persoal, pero sobre todo as mudanzas que se iban ir producindo no eido profesional, non? Pois cousas eso, a desaparición das revistas. Se nos din que as revistas van desaparecer cando estábamos ali no ano 87, pensábamos, pero como que van desaparecer, non? Entón, bueno, todas esas mudanzas non estaban no guión inicialmente, non estaban previstas, e por tanto, bueno, eran calnes de sorpresas. Para min foi moi sorprendente moitas das cousas que fun facendo, como me fun metendo tamén no audiovisual, na animación. Nunca pensei que eu levaría a dirección dun evento durante máis de 20 anos, non? Como é Viñetas, a min que todas as cuestións así de organizativas e de xestión me producen un sarabullo especial e aí estou teimando no asunto. Por tanto, non era previsible. Pero tamén teño que dicir que hai unha parte pois máis sombría, máis negativa, que é unha certa sensación de non sei como chamarlle, non é fatiga, senón de desencanto, encanto a moitos dos puntos aos que están chegando algúns deses procesos, ver como a creación, cando se chama cultura, dame un pouco de arrepío. Pero eso, o traballo de creación da xente que escribe, que fai música, que fai teatro, que pinta, que foi caendo nunha especie de minusvaloración absoluta, creando unha contorna na que unha serie de persoas cada vez máis privilexiadas podemos seguir vivindo e producindo e tal, pero nunhas condicións que curiosamente están discutidas socialmente. O que quero dicir é anos 80, 90, 2000 son os anos nos que se reforma e se pon en marcha a lei de propiedade intelectual, onde hai un acordo primeiro europeo e despois mundial de respetar todo iso, de entender que esa é a semente pola que despois se crea ese gran negocio incluso, que é o cine, a música, os concertos, tal, todo iso. Entón, curiosamente, vaise pervertindo todo ese principio, entón, en canto se empeza a meter dentro de etiquetas de cultura, todas esas cousas, o cine é cultura, as novelas son cultura, os cómics son cultura, que non o vou discutir eu, por suposto, pero acabamos nun punto extraño no que facer cultura dese estilo, é dicir, facer creatividade, é xa como un premio abondo. Entón, bueno, non te queixes que faz debuxiños ou escribes novelas. Non? Como se iso non costase, non levar un traballo. E paralelamente hai toda outra serie de actividades pois máis inmediatas, máis acordes coas novas tecnoloxías e medios de difusión, que a sociedade sí que lles concede o beneplácito de, bueno, ti tes dereito a vivir moi ben, moi ben, moi ben, moi ben, por sair aquí dicindo que esta chaqueta vai ser a caña este inverno tal non sei que e non deixedes de verme. Entón, ese desplazamento hacia contidos máis efímeros prodúceme unha certa mágoa, porque penso en todo
o que imos perder nos próximos anos. A cantidade de cousas que poderíades facer todos os que estades aquí e que rematarán perdidas polo sumidoiro, mortas polo éxito de outras fórmulas que non teñen trascendencia, é dicir, que son efímeras, que a sustitución é inmediata, é dicir, é alucinante, é dicir, falamos con nostalgia das cosas que limos cando éramos máis novos, dos libros que conformaron a nosa infancia, das primeiras series de animación que vimos, tal. Eso cada vez se vai dificultar máis. Cada vez se vai dificultar máis. Precisamente porque hai esa tendencia. Os grandes, como lles chaman agora, agregadores. Os grandes agregadores do que viven é xusto do que xa está producido. Seguimos vendo The Wire, Seinfeld, The Office, tal, non sei que, e as series viven durante un certo tempo, unhas cantas pouquiñas conseguirán persistir, pero a maioría van desaparecer laminadas, e entón, se eu me proxecto, penso, bueno, a min non me vai afectar. Como non me vai afectar de xeito dramático o cambio climático ou tal. Pero non podo evitar proxectarme nos meus fillos, en vós, e tal, e dicir, pois, o van pasar moi mal, porque van vivir nesa contradición de ter un acceso global á información, a todo que xa foi producido, pero en cambio moita dificultade para aportar cousas novas a esa bagaxe común, non? Entón, bueno, non pensei que tería ese sentimento cando estivese, digamos, no cumio, non, da miña carreira. Pensei que, bueno, que estaría disfrutando así de xeito máis inconsciente, non? Pero non podo evitar esa proxección sobre os que vides detrás. Sí, aparte, bueno, eu supoño que os tempos nos que estamos vivindo, no que a crise da pandemia puxo de manifesto unha serie de eivas a nivel laboral, non? Que levamos arrastrando moito antes xa de que tú comezaras a carreira, e que eu creo que é o momento tamén de reivindicar, non? Estamos nun salón do libro, estamos nunha entidade pública, o que temos que pedirlle ás administracións públicas é que ese estatuto do artista que está aparcado onde hai un par de anos no Congreso dos Diputados se aprobe e que non teñamos que vivir situacións como as que por desgraza tuvemos que vivir todos e todas, pero bueno, os creadores, eu creo que neste país hubo un momento de desacougo, porque nos atopamos que non podíamos acollernos as axudas que os demais traballadores sí que podían acollerse, a pesar de estar pagando os nosos impostos como calquer outro, e que non existíamos a nivel de sindicatos como para poder chamar a atención do goberno nun momento tan delicado como que vivimos no 2020. Eu creo que isto ten que facer reflexionar a sociedade, non? Porque, efectivamente, a cultura nos salvou do tedio e do aburrimento que era estar esos casi 6 meses ali pechados, pero os que facíamos cultura, realmente, moitos dos casos, pois, pasamos moito medo, moita inquedanza e algúns fame, porque hai algúns que tuveron que directamente dedicarse a outra cousa para poder pagar facturas e alimentar a súa familia. Eu creo que a nivel social, estou moi de acordo co que comenta Miguel Anxo, estamos nun momento de cambio e eu creo que tamén un momento de reflexión de que estamos a facer cas persoas que crean cultura. Si socialmente lles estamos dando ese apoio que realmente despois a cultura sí que está claro que nos dá a todos e a todas, non? A hora de vivir mellor, porque ao fin e ao cabo, imaginade a pandemia sin cine, sin literatura, sin música,
madre mía, non? Eso sí que sería unha auténtica tortura. Pero bueno, estas cousas están aí enriba da mesa. Eu creo que como peche me parece interesante, que quede este pouso de reflexión. E a verdade que creo que esta conversa interxeracional debería de volver a repetirse, non? E incluso noutros ámbitos, porque creo que é unha maneira tamén de entender todo o que está confluindo, porque realmente sodes de xeracións distintas, pero estás traballando no mesmo momento, non? E estades publicando e salindo á rúa e sendo consumidos polas mesmas persoas, non? E bueno, é unha maneira tamén de entender para onde vamos, de onde vimos, cales son os problemas que nos interesan. E nada, agradecervos a todos e a todas que veñechedes hoxe, os que estades na casa tamén, escoitando isto, e sobre todo convidarvos a lectura, non? Que é unha das cousas que creo que ten moito que ver co que comentaba ahora Miguel Anxo. Vivimos nun momento confinados no que descubrimos que a lectura existía, que tiñamos máis tempo para máis repouso, non? Para poder dedicarlle tempo á lectura. Non o perdamos, non volvamos a caer nesa voráxine diaria de amontonar os libros sin ler, non? Que eu creo que é unha das cousas que deberíamos de empezar a cambiar na nosa rutina, non? Darlle unhas horas de máis a ler libros, a escoitar cultura, a consumila, porque ao final pois, está claro que a saúde e a saúde tamén de alma, que é o que alimenta a cultura, pois é o que realmente importa, non? Máis nada, ata a vindeira ocasión, e convidarvos tamén a que escoitedes a Ledicia Costas, que estará, creo que a semana que ven, tamén neste faladoiro, que creo que ten moito que dicir, non? Dende o oído da literatura. Grazas ao Salón do Libro, ao Concello de Pontevedra, por manter vivo o Salón nestas difíciles circunstancias. E máis nada, vémonos nas librerías, nas presentacións.